rematadas en 2020 grazas a unha subvención do Instituto de Vivenda e Solo para destinalas tras a súa rehabilitación a uso social. As vivendas dos mestres seguen a día de hoxe baleiras, entre outras cuestións pola falla de mobiliario. A principios deste mes o Executivo local sacaba a licitación por un importe duns 19.000 euros, a licitación do mobiliario, que permita poder empregalas. Había cuestións que quedaban pendentes e fundamentais para poder cumprir con ese objetivo. Unha delas era acompañar a rehabilitación das vivendas do seu correspondente mobiliario. Non poderíamos poñer a disposición poñer a disposición da xente unhas vivendas de uso social sen estar completamente equipadas e de unha maneira axeitada. Entonces, quedaba esta fase pendente que se fai, ademais, con a aportación da Diputación, esta licitación, ademais de cunha cantidade tamén de fondos propios. Fai uns pouquiños días que se abre esta licitación, está ainda aberta a posibilidade de que as empresas interesadas poidan presentar as súas ofertas. Ao mesmo tempo, o Concello traballa tamén na elaboración da ordenanza que regulará os criterios de adxudicación e o seu futuro uso. Seguimos traballando, xa se empezara, pero se cadra ahora dunha maneira máis intensa para tratar de facer todo de vez. Estamos traballando no regulamento de uso destas vivendas, nas bases para que as familias, persoas interesadas en acceder, vexan cales son os criterios para poder facer un traballo que se está desenvolvendo na área de servizos sociais, fundamentalmente, cunha ollada tamén aos exemplos que temos xa encima da mesa de concellos que seguiron un camiño semellante. En paralelo tamén temos que desenvolver unha ordenanza fiscal que será que regule as condicións de acceso a elas dende o punto de vista económico e cal será a cantidade que ten que abonar, unha cantidade sempre pequena en comparación ás cantidades de mercado. Dende o Concello confían en que estes trámites poidan estar rematados xa a finais do verán, para que entren en funcionamento xa a principios de 2025.